Moitas grazas. Pídolle a Conchi, a Fernando e a Miguel que pasen a ocupar esta mesa. Xa está cargado, pero vou ir de primeiro, mas da igual. No, pero Despois, sí, eu vou empezar. Hai outra cadeira? Sentados. Parece que sí. Eu igual me levanto... Sí. No, toca só igual para no comer. No, está aberto. Eu creo que empezamos, verdad? Empezo. Espero a que marche o señor secretario xeral. Sí, casi, para que non me obligues a quedar aí. Sí, non? Que temos? Media hora cada un? Sí. Ben, boa tarde a todos e a todas. Moitísimas grazas pola vosa presenza. Dádeme unha panca e un punto de apoio e moverei o mundo. Iso dicía Arquímedes en Siracusa alá polo século II antes de Cristo.
Bueno, antes da nosa era. Como traducimos esa sentenza? Cal é a panca xeitada para mover as actitudes lingüísticas da nosa mocidade? Cal é o punto de apoio preciso? O que move a nosa mocidade en cuestións lingüísticas é diferente do que a move noutro tipo de mudanzas e de actitudes ou non? É distinto do que lles fai tomar posicións noutros aspectos da súa vida? Cara a onde temos que mirar? Que temos que activar? O secretario xeral de Política Lingüística vén de dicir que a escolla de lingua é unha opción persoal e individual. Se cadra descubrimos que non ao longo destes encontros. Para axudarnos a reflexionar sobre todos estes aspectos, temos esta tarde a Miguel Pérez Pereira e a Fernando Ramallo. Miguel Pérez Pereira, a miña dereita, é catedrático de Psicoloxía Educativa, Evolutiva e da Educación. Foi presidente da Asociación para o Estudo da Adquisición da Linguaxe e, consonte isto, o seu principal eido de investigación é a adquisición de linguaxe, tanto en nenos e nenas con desenvolvemento típico como con cativos e cativas que teñen algún tipo de problema, como cegueira ou prematuros. De acordo con isto, coordinou o mestrado de estudos avanzados sobre a linguaxe, a comunicación e as súas patoloxías na Universidade de Santiago de Compostela. E publicou tamén varios artigos e varios estudos que dan conta dos seus intereses investigadores arredor de todo este mundo, da adquisición da linguaxe desde o punto de vista da evolución, das patoloxías e dos problemas, e tamén desde o eido da comparación de linguas, que é un fito un pouco sorprendente dentro da psicoloxía, pero moi interesante. Vai centrar a súa intervención nas actitudes e na conduta lingüística e máis na adquisición de modelos. E avanzounos que rematará facendo uns apuntamentos, son as súas palabras, sobre como podemos promover actitudes positivas de cara ao uso do galego polos mozos e mozas. Imagino que vos tamén estaredes desexando escoitalo. Fernando Ramallo, coñecido dos encontros, damos unha calorosa aperta de benvida tamén, xa tivemos ocasión de escoitalo noutros encontros. O seu ámbito de traballo resultanos a todas e a todos moito máis familiar, e penso que como sociolingüista, como un dos poucos sociolingüistas que temos no país, pois non necesita moita presentación, menos da miña parte. Só quero lembrar que é profesor de Lingüística Xeral na Universidade de Vigo, é académico correspondente na Real Academia Galega e foi membro do Comité de Expertos da Carta Europea para as Linguas Regionais ou Minoritarias do Consello de Europa. Aínda que como investigador atende diversas áreas da sociolingüística, ultimamente mostra un interese especial no estudo e na análise do neofalantismo e da mocidade. Isto de neofalantismo é un termo que atoparon ele máis Bernadette O'Rourke nun dos seus grupos de investigación. Penso que nos vai falar do tema hoxe. Vai falar sobre muda lingüística, sobre motivacións, identidades, ideoloxías e neofalantismo. Estaredes de acordo comigo en que esta mesa promete ser do máis interesante, así que xa lle dou paso a Miguel Pérez Pereira. Xa sabedes que as promesas moitas veces son incumplidas, así que... Bueno, eu quería agradecer en primeiro lugar a invitación ao Consello da Cultura, e particularmente a Charo, que foi quen me chamou para que viñera aquí. Vou falar un pouco sobre este tema, que actitudes e conduta lingüística. Bueno, este é un pouco o esquema que vou seguir. Verei un pouco que son as actitudes, as relacións entre actitudes e conducta, que factores hai que median entre actitudes e conducta que poden determinar o noso comportamento lingüístico neste caso. E despois un pouco situarei este tema das actitudes no proceso de formación e, en concreto, nas tarefas evolutivas que teñen os adolescentes. A adolescencia é unha época, como sabedes, bastante convulsa e particular, entón tratarei un pouco de situar nas características que teñen que desenvolver os mozos e mozas neste momento este tema das actitudes e o cambio comportamental. E, finalmente, bueno, veremos algo de como podemos influir nas actitudes dos usos da lingua. Bueno, sobre as actitudes xa sabedes que unha disposición aprendida cara a algo, esta é unha definición xenérica, sobre a linguaxe, sobre os refuxiados, sobre etcétera, etcétera, etcétera. E ten varios componentes, un componente cognitivo, que ten que ver coas crenzas, co tipo de, digamos, nocións que tes sobre un determinado ámbito, o componente
afectivo que ten que ver coas emocións que temos respecto de eso e co conductual, que ten que ver co comportamento, coas intencións de comportarse respecto de eso. Respecto da lingua, obviamente, bueno, ten que ver con como nos conceptuamos a lingua. Veremos que non é únicamente a lingua en sí mesmo, pero como que tipo de nocións temos sobre a lingua, que tipo de categorías temos, que tipo de características atribuímos, que poden ser positivas ou negativas. O componente afectivo ten que ver as emocións un pouco que nos provoca a nos esa lingua, e o conductual co uso ou as predisposicións motivacionais a usar, digamos, esa lingua. Estos tres componentes non sempre están de acordo. Pode haber, digamos, un componente cognitivo positivo e afectivo negativo. Por exemplo, podo pensar que o chinés é unha lingua moi interesante para ser estudiada porque ten unha proxección internacional inmensa e a nivel comercial me pode interesar a min, que traballo, etcétera, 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 pero me parece que é aborrecible, como nas súas características non me gusta en absoluto, e, por tanto, o meu comportamento pode ser un comportamento, bueno, derivado máis do aspecto afectivo que do aspecto cognitivo, pero non sempre están, digamos, de acordo estes componentes das actitudes, aínda que sempre se considera que existe unha actitude proclive hacia o positivo, proclive hacia o negativo respecto da lingua en concreto. As actitudes en relación á lingua non se refiren únicamente ao que é a lingua como sistema formal, sino que están relacionadas con múltiples aspectos. Cando nos falamos das actitudes cara á linguaxe, estamos utilizando, como di Baker, un termo paraugas que inclúe moitas cousas. Entre elas están aspectos relacionados coa cultura na que se fala, digamos, esa lingua, co grupo social que fala esa lingua, temos actitudes respecto aos grupos sociais que falan unha lingua, respecto da política lingüística que se leva dentro dun determinado país en relación á promoción ou etcétera da lingua. Tamén implica valoración sobre o multilingüismo e o bilingüismo, é dicir, as nosas valoracións, as nosas actitudes cara á lingua están tamén relacionadas coas valoracións que nos temos sobre o beneficioso que pode ser o multilingüismo, por exemplo. Valoracións, actitudes respecto ao futuro da lingua, respecto da lingua que se debe falar na escola ou que se fala na casa, ou respecto da política institucional. Obviamente, a maior parte das investigacións que se realizan sobre as actitudes lingüísticas intentan recoller estes e outros aspectos, pero, por exemplo, o estudo que hai do mapa sociolingüístico inclúe moitos destes aspectos no seu estudo das actitudes cara a linguas. A cuestión é que dunha actitude positiva non se deriva necesariamente un comportamento congruente de uso de esa lingua se tes unha actitude positiva respecto desa lingua. Hai unha inconsistencia, e non únicamente respecto da lingua, en xeral, en outros ámbitos comportamentais, entre as actitudes e a conducta. O noso comportamento pode ser absolutamente incongruente coa nosa actitude previa, digamos. Digamos que a relación entre actitudes e conducta é máis unha cuestión probabilística, por así decirlo. Se nós temos unha probabilidade, unha actitude positiva respecto dunha lingua, é máis probable que intentemos usala se que temos coñecementos, etcétera, dabondo como para poder utilizala. Tamén a relación entre actitudes e conducta non é unidireccional, non é únicamente que as actitudes determinen a conducta ou o uso lingüístico, senón que tamén o uso lingüístico pode modificar as actitudes. Se eu, que son un neofalante do galego, resulta que nun grupo de amigos empezo a utilizar o galego e síntome confortable e se me acolle correctamente, ben, positivamente, etc., a miña actitude cara á lingua pode mellorar tamén. Por tanto, a relación entre actitudes e conducta é de tipo bidireccional. Hai unha serie de factores que influen en que exista congruencia entre as actitudes que eu teño e o meu comportamento a nivel lingüístico.
En primeiro lugar, se eu teño unha actitude moi xenérica respecto de algo, se eu, por exemplo, teño unha actitude moi xenérica respecto de combatir a pobreza, por exemplo, eu podo ter unha actitude favorable respecto deso, pero o meu comportamento non traslucirse en nada, non traducirse en nada. É dicir, non facer nada consonte con esa actitude de intentar combatir a pobreza, digamos, no mundo. Porque esa actitude é unha actitude excesivamente xenérica. Para que poida existir unha maior congruencia entre actitudes e comportamentos, as actitudes teñen que ser relativamente específicas, de tal maneira que poidan existir comportamentos que os comportamentos sempre son específicos, digamos. Por tanto, neste caso, se eu tuvera, por exemplo, unha actitude favorable a apoiar as ONGs que traballan no mundo combatindo a pobreza, eu podería ter un comportamento concordante con eso, pois, por exemplo, colaborando con algunha ONG, dependendo das miñas preferencias. Pois, con Médicos Sen Fronteiras, ou se eu son católico, pois con Cáritas, ou etcétera, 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 dependendo de tal. Pero sempre é importante que as actitudes sexan actitudes que teñan un nivel de generalidade relativamente baixo, de tal maneira que se poidan traducir en comportamentos específicos e tangibles, digamos. Despois hai unha serie de factores persoais que teñen que ver con características dos individuos, desde, as súas capacidades, aspectos relacionados coas súas características en relación a como establecen interacción con outras persoas. Hai persoas que son máis sociables, outras que son menos sociables. O feito de ser máis sociable favorece a utilización, digamos, da linguaxe en contextos máis diferentes, etcétera, etcétera. E tamén, obviamente, depende de factores de tipo contextual. Dependendo dos ámbitos en que eu me movo, pode ter maiores ou menores posibilidades de utilización, digamos, da lingua, ou os contextos poden ser máis ou menos amigables para a utilización da lingua. Esos son aspectos importantes. Este modelo, digamos, que eu vos poño aquí, que está baseado, ainda que ten cousas de colleita propia tamén, en Spolsky, trata un pouco de resumir a ubicación que ten, o papel que ten as actitudes dentro, en relación, a intención de Spolsky era en relación a como os individuos aproveitan as posibilidades que lle ofertan os programas de ensinanza bilingüe, teñen determinados resultados de aprendizaxe de linguas novas, digamos, non? Pero neste cadro se recollen dunha maneira que me parece bastante clara unha serie de variables que influen nas relaciones entre actitudes e comportamento. En primeiro lugar, vedes que existe un contexto social que, obviamente, marca unha serie de tendencias que actuarán sobre as actitudes que teñen os individuos. Hai unha serie de valores sociais, hai unha determinada valoración das linguas dentro das sociedades. Eso influe nas actitudes individuais que teñen as persoas, digamos. Estas actitudes influen na motivación para usar unha determinada lingua, a motivación que ten respecto da aprendizaxe e uso desa lingua. A ver se pode aquí. Ao mesmo tempo, hai unha serie de características de tipo persoal relacionadas coa idade, as características persoais, as capacidades do individuo, capacidades de aprendizaxe, os coñecementos previos que ten dunha primeira lingua para a aprendizaxe dunha segunda lingua, pero tamén para o uso dunha segunda lingua. E estes factores das características persoais e a motivación inicial influen moito no uso que os individuos realizan das oportunidades que teñen para aprender, tanto en contextos de tipo formal, as posibilidades que lle fornecen os profesores nas aulas, os programas distintos que existen de ensinanza e uso das linguas, como de tipo informal. Contacto con falantes de unha lingua, contextos informales de uso, etcétera, etcétera. Obviamente, en isto influe tamén
influen moito tamén as características das linguas. Non é igual aprender como L2 unha lingua próxima da mesma familia, como é o caso noso, entre o galego e o castelán, que aprender euskera, por exemplo, e castelán, que son linguas marcadamente diferentes e, por tanto, a dificultade é maior e iso influe tamén no proceso, digamos, de aprendizaxe. E, finalmente, todo isto resulta na consecución dun determinado grau de competencia lingüística que o autor sitúa na adquisición de competencias básicas de tipo comunicativas, das que fala Cummings, ou en capacidades xa de tipo académico para usos cognitivos, digamos, elevados. Pero me parece que este cadro reflicte bastante ben a ubicación que teñen as actitudes dentro de todo este gran contexto de aprendizaxe e uso das linguas. As actitudes teñen un papel que, sen dúbida, é importante, porque se non tes unha actitude positiva, é moi difícil que poidas usar ou intentar usar ou facer todo o posible por aprender e usar unha lingua, pero hai moitos máis factores que influen en todo isto. Vou falar a continuación un pouco de como é o proceso de formación das actitudes e das condutas. Como vou de tempo? 20. Vale. É que non sei cando empecé. Vamos ver un pouco como se aprenden un pouco as teorías que hai dentro da psicología, as conductas e tamén as actitudes, porque están relacionados. Posiblemente a teoría máis interesante que se formulou en tempos xa clásicos foi a de Vygotsky sobre o proceso de interiorización das funcións psíquicas, de que no proceso de desenvolvemento se pasa do interpsicolóxico ao intrapsicolóxico, de que os nenos aprenden en interacción cos adultos que os guían nese proceso, e eles cousas que en principio non poden facer por si mesmos, pero poden facer con axuda, posteriormente pasan a poder facer por si mesmos, é dicir, interiorizan isto. Hai un exemplo que dá Vygotsky precioso de como isto ocurre inicialmente. Cando di que un bebé intenta agarrar un xoguete que ten lonxe, pero non te chega, se estira, abre e pecha as mans, se desespera, pero non mira para nada a nai. Pero a nai que está aí lle aproxima o xoguete. Eso, repetido en múltiples situacións, chegará a dar o resultado de que o bebé fará así e mirará a nai cando quere alcanzar algo ou quere pedirlle a nai que lle dé algo. E, finalmente, no xesto de indicación. O que di Vygotsky é que o xesto de indicación ten unha xénese social, que é un pouco unha plasmación desta concepción de que no desenvolvemento se pasa do interpsicolóxico ao intrapsicolóxico. Mais recentemente, Tomaselo desenvolveu unha concepción que a mí me parece interesantísima, que é a da aprendizaxe cultural, ou imitación con inversión de rol, que di que os nenos aprenden grazas a, bueno, en certos contextos determinados, os nenos teñen a capacidade, sobre todo vemos que a partir, por exemplo, dos 10, 12 meses, os bebés empezan a realizar unha serie de comportamentos que antes non realizaban, que teñen que ver co desenvolvemento de diferentes capacidades. Hai capacidades motrices, etc. Pero, por exemplo, a partir dunha certa idade, os bebés intentan comer cunha culler. Antes non o facían. Está utilizando esa culler como un instrumento determinado, que ten un valor cultural determinado, como un instrumento ao que lle confire un valor. Está imitando o que fan os adultos, dándolle, digamos, o mesmo valor a esa ferramenta do que lle dan os adultos. A aprendizaxe cultural non é máis que a capacidade de imitar o que outros realizan coa mesma intención con que a realizan os outros. Isto é a base, digamos, de toda a aprendizaxe que ocorrirá ao longo da vida, que é unha aprendizaxe que implica tamén unha serie de procesos, digamos, internos no neno, a capacidade de
interpretación, de intencións, etcétera, etcétera, que son habilidades sociocognitivas que aparecen a partir dunha certa idade. Pero o importante é que esta habilidade é unha habilidade que dáse sobre todo na especie humana, non noutras especies ou noutras especies dáse en contextos en contacto con seres humanos, esencialmente. E despois está tamén a concepción que desenvolveu Hobson sobre o desenvolvemento da mente, un psiquiatra inglés que traballou moito sobre autismo e cousas destas. E el dicía que para o desenvolvemento da mente, para o desenvolvemento do eu, da propia personalidade, se necesitan dúas condicións. Unha, que é que o individuo perciba os comportamentos que realizan outros, pero, sobre todo, el se centra máis nesto, as reaccións emocionais que dan outras persoas en determinadas situacións, fronte a determinados eventos, fronte a determinadas circunstancias. E a percepción desas actitudes tamén. E, en segundo lugar, di que, ademais desa percepción desas reaccións actitudinais dos outros, tamén é necesario que exista unha capacidade de empatizar ou de identificarse con esos comportamentos que, digamos, dá o outro. Isto, xa vos decía que traballou sobre autismo. Os autistas teñen unha serie de dificultades para empatizar, como sabedes, e por eso teñen serias dificultades para construir a mente. Pero de todo isto un pouco que se deriva tanto dunha concepción como da concepción de Vygotsky, como de Tomasello, como a de Hobson, se deriva un pouco a relevancia que teñen os modelos. Os modelos, de todas formas, cambian coas idades. Na época da adolescencia, cobran unha moito maior relevancia outros modelos. A adolescencia é unha época dunha crise importante, se producen cambios esenciais, tanto a nivel biolóxico, todos os procesos relacionados coa pubertade, como a nivel cognitivo, chegan a ter unha inteligencia abstracta, que les permite un razonamento abstracto e ver as cousas nunha dimensión diferente, e tamén a nivel social empezan a ter, digamos, unha vida como moito máis ao marxen do que son as relacións familiares. Esta é unha época na que os nenos teñen que realizar unhas tarefas evolutivas moi importantes. E é unha época complicada, porque neste momento hai un descenso importante, por exemplo, da autoestima, particularmente ao comenzo. Os adolescentes ao principio teñen unha visión respecto de si mesmos, a forma en como se perciben e como se valoran, que hai, como vedes aquí, o que é a autoestima total, é o resultado de múltiples componentes da valoración que o individuo fai en diferentes ámbitos, no académico, social, conductual, na apariencia persoal, que é moi importante nestas idades deportivas, etc. Ten, digamos, que unha autoestima total, pero a autoestima neste momento, digamos que descende. É unha época relativamente complexa nos adolescentes. O concepto de autoestima está bastante relacionado co concepto de búsqueda de identidade ou da crise de identidade que falou Erikson, que consiste en que en esta época da adolescencia os adolescentes teñen que lograr establecer un sentimento de distintividade. Un é distinto, digamos, dos demais, e ademais tamén un sentimento de coherencia, de que el ou ela se perciba como coherente en diferentes contextos, en diferentes situacións, ao traverso do tempo, etc. Nesta búsqueda da identidade, digamos que se realiza de maneira diferente en diferentes contextos. Aquí vos puxen un gráfico que non sei se o podedes ler desde atrás. É un gráfico que está reflectindo un pouco como se describen a sí mesmos os adolescentes americanos e adolescentes xaponeses. Se entende que en Xapón existe unha cultura moito máis colectiva ou comunitaria que en Estados Unidos, que é moito máis individualista, aquí tamén. Estamos dentro dese contexto, digamos. Entón, os trazos que asocian a súa caracterización os rapaces e rapazas estadounidenses, como vedes, son moito máis de carácter personal individualista, como, por exemplo, son intelixente, gústame tal cousa,
ou son sociable, ou son etcétera, etcétera, fronte a, digamos, trazos máis de tipo social relacional, como son un bo fillo, etcétera, etcétera, que, como vedes, son moito máis utilizados en culturas como a xaponesa que en culturas como a estadounidense. É dicir, os adolescentes xaponeses, sobre todo, se caracterizan, os adolescentes americanos se caracterizan, sobre todo, por rasgos de tipo individual, máis que colectivo, mentres que os adolescentes xaponeses teñen unha caracterización de sí mesmos máis baseada na súa vinculación coa comunidade e coas interaccións que establecen dentro da comunidade. Isto pode afectar a como se perciben as linguas tamén. Se entendemos a lingua como algo propio dunha comunidade, é moi posible que nestas culturas a lingua propia da súa comunidade se perciba tamén como un trazo asociado ás súas características. Mentres que aquí eso parece que non ocorre tanto, polo menos non se valora tanto a caracterización do que é ser galego como de falar galego, por exemplo, dentro dos estudos que se realizan sobre as actitudes lingüísticas. Bueno, os adolescentes, como vos decía, teñen que, en ese proceso de conformación da súa identidade, teñen que tomar unha serie de decisións en diferentes ámbitos. Un deles é a toma de decisión vocacional, que é moi importante, que definirá bastante o seu futuro posteriormente. Teñen que, ou adquiren tamén, unha serie de valores ideolóxicos respecto da religión, respecto da sociedade, respecto da política, respecto da lingua. Teñen que conformar a súa identidade sexual e tamén teñen que lograr a súa aceptación social. Como vedes aquí, bueno, é unha época en que moi importante en ese proceso de lograr esta identificación. Este é da película de Billy Elliot, non sei se coñecedes, que é un caso, bueno, bastante paradigmático de esa tenacidade no intento de lograr o seu desenvolvemento vocacional, digamos, identificación sexual, etcétera, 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 etcétera. Sobre todo, en relación ás actitudes lingüísticas, digamos que o terreo dos valores ideolóxicos e da aceptación social son os que máis influencia terán na conformación das actitudes respecto da lingua e dos usos lingüísticos. Hai unha serie de influencias que conforman a propia identidade e tamén as actitudes que nos temos. Na época da adolescencia, os adolescentes son tremendamente sensibles e influenciables polas relacións que teñen cos compañeros e coas relacións íntimas que teñen cos compañeros. É un factor esencial na conformación da propia identidade e tamén no establecemento da autoestima. A súa autoestima, unha parte importante da súa valoración respecto de si mesmos procede de como eles perciben que os outros os perciben a eles. Bueno, isto é algo que xa George Herbert Mead, un psicólogo social nos anos 30, decía que o noso self, que decía él, non o facemos nós por nós mesmos, sino que é o produto das percepcións que nos vemos das reaccións dos outros respecto de nós. Bueno, isto ocorre particularmente en este ambiente que pasa a ter unha relevancia esencial para os adolescentes. O contexto do grupo, dos pares, do grupo, dos grupos de compañeros e particularmente as relacións, digamos, de amizade. Tamén hai un efecto importantísimo das redes sociais e de internet na conformación da propia identidade, incluso, bueno, permite xogar con identidades falsas, digamos, incluso en internet, pero tamén establecen en internet relacións que son moi importantes para, digamos, a súa conformación da imaxe que les van formar de si mesmos. É un papel moi relevante. Na escola, obviamente, non me vou parar máis neso, porque creo que ando xa un pouco no límite, e a familia, neste momento, como vedes nas fotos de abaixo, empeza a ter unha menor relevancia, sabedes que é unha época un pouco máis conflictiva a nivel familiar, e o que eran
modelos como bastante venerados anteriormente na adolescencia un pouco se poñen en crise anda que sexa pasaxeira, pero digamos que o papel que teñen, digamos, os adultos familiares na conformación desta identidade é algo menor do que tiñan anteriormente. Bueno, como podemos influir nas actitudes e no uso da lingua? Pouco punto final. Bueno, eu creo que todos estamos como bastante frustrados con como é o proceso de aprendizaxe das linguas no sistema educativo que temos. O resultado é catastrófico. Non digo do galego, digo das linguas, de todas. A min, os alumnos que me chegan á universidade non teñen un nivel de competencia en inglés despois de ter estudado durante 10 anos suficiente como para poder ler con soltura un artigo. Xa non digo entender unha conferencia ou poder participar nun debate. É dicir, obviamente, é un auténtico desastre. Comparando con xente que veñen de outros países, que nós temos alumnos de outros, pois ves que, claro, o nivel de dominio da lingua é moi diferente, non? Entón, eu creo que este é un punto de partida que é importante. Algo va mal, como decía un autor inglés moi interesante, político. Junt. Junt, ¿no? Sí. Algo va mal. Bueno, pois, aparte, tamén hai un aspecto que é importante, e é que a aprendizaxe das linguas é algo que o seu desenvolvemento está interconectado, non é independente a adquisición do galego coa adquisición do español ou do inglés. Hai, digamos, aspectos comuns que comparten as linguas, desde estruturas sintácticas hasta formas que temos bastante comuns de, por exemplo, facer un relato ou facer unha argumentación, ou etcétera, nunha lingua ou noutra, os esquemas son bastante semellantes. Sen embargo, a coordinación que existe entre departamentos de linguas distintas, eu creo que é mellorable dentro do sistema educativo, e iso me parece que é algo que debería prestárselle moita máis atención para que exista unha maior coordinación entre eles e non haxa tantas repeticións, que é algo do que se queixan moito os mozos e as mozas, moitas repeticións do mesmo ano tras ano, ou nunha materia e na outra, ou etcétera, etcétera, etcétera. Temos que pasar de un aprendizaxe da lingua como materia curricular a un aprendizaxe da lingua como medio de comunicación. E iso exixe cambios absolutamente diferentes na forma de ensinar e na forma de, bueno, levar, digamos, as clases. Non? A aprendizaxe da linguaxe debe facerse en contextos significativos de interacción con outras persoas e realizando actividades que teñen unha finalidade que se percibe como interesante ou útil para quen ten que utilizar, digamos, isto. Ten que realizarse mediante construccións comunicativas nas que os erros son parte dese proceso de adquisición. E temos que saber manexar os erros que se cometen. É negativísimo para alguén que está intentando usar o galego sin ser un falante nativo do estar correxindo ou ridiculizalo, etcétera, etcétera. Iso é nefasto para a pervivencia do seu uso, digamos, non? Bueno, como decía, vou saltar esta cita de McCloskey en Wright e acabar un pouco coa situación de partida para os que non son non falantes nativos dentro do sistema educativo. En principio, os usos lingüísticos están determinados por varios factores. Isto coincide en moitos tipos de estudos que se fixeron, desde o do MSG do ano 2011 a calquera outro, que son, en primeiro lugar, unha predisposición motivacional. Ten que haber unha predisposición motivacional positiva para usar a lingua. Ten que haber unha mínima competencia percibida como para poder atreverse a utilizala. E hai, despois, factores de tipo persoal, como vimos antes. Rapaces e rapazas que son como máis botados pa diante, máis sociables, lles costa menos que outros que poden ser máis retraídos. Factores de tipo contextual, o contexto ten que haber contextos que posibiliten a utilización do galego para quenes non son falantes nativos en contexto informal e, en moitos casos, a competencia que perciben os que non son falantes nativos en relación aos que son falantes nativos os poden retraer no uso da lingua. Pode haber
un pouco unha falta de confianza na súa habilidade como para poder participar en situacións de diálogo ou de realizar unha tarefa conjuntamente con outros, etc. Por iso é, desde o meu punto de vista, esencial promover ambientes que sexan amigables nos que se poida utilizar o galego de xeito comunicativo, evitando, sobre todo, digamos, situacións de ridiculización, de estigma e, sobre todo, creando situacións nas que os individuos teñan que utilizar dunha maneira significativa para eles a linguaxe con un propósito claro. Bueno, paro aquí, en todo caso, posteriormente podemos ver que situacións poden ser estas, porque hai moitas posibles en relación a isto. Nada máis. Moitas gracias. Despois. Nos cambiamos, Miguel. Cambiamos. Claro. Que non teño medio. Pasa pouca agua por aí. Non sei está. Toma, vou usar a miña. Hola, boas tardes a todas e a todos. Gracias por estar aquí nesta sesión. Tamén quero agradecer ao Consello de Cultura Galega por, en primeiro lugar, por manter estes encontros durante tantos anos e por acordarse de min nesta ocasión. Como decía Conchi, hai un momento, pois tamén participei noutras ocasións con perspectivas e análises un pouco distintas. Pero o mérito non é da xente que está participando, senón de quen organiza e quen propón debates fundamentais, centrais, capitais sobre o presente e o futuro da lingua galega, e os encontros son ese espazo relevante que agardamos. Que pasou? Que para os que nos dedicamos a traballar desde perspectivas distintas e desde funcionalidades distintas no tema da lingua. Ben, eu vou falar de neofalantes. Eu vou falar de neofalantes porque é o tema que me ocupa desde hai casi unha década como obxecto de estudo, desde hai algúns anos con diversos proxectos europeos e estatais. Esta noite remata para mí o prazo de presentar o próximo proxecto que se teño redactado con xente de Comunidade Valenciana, Euskadi e Aragón sobre neofalantes en todos estes territorios, e vamos falar precisamente do proxecto titúlase o neofalante como suxeito social, a conversión lingüística ou a muda lingüística como obxecto de estudio nestes lugares, é dicir, que saio de aquí para acabar en Vigo, meter no ordenador as últimas cousas deste proxecto. É dicir, que é o tema que me leva preocupando algúns anos, non? A miña evolución como sociolingüista empezou traballando en temas dos que tamén nos expuso aquí Miguel hai un momento, actitudes lingüísticas, desde unha perspectiva máis cuantitativa, e este debate sobre a relación entre actitudes e conductas levoume tamén tempo e anos de reflexión con meu colega e amigo Gabriel Reidoval en publicacións que fixemos aquí no Consello, Vender en Galego e outras, e tamén no mapa sociolingüístico de Galicia, en fin, pero de aí fun evolucionando, non sei se unha evolución é progresión, non estou dicindo que sea unha progresión sempre, pero fun evolucionando cara a unha perspectiva distinta de análise da realidade social, máis ligada a relacións de poder e a xerarquías lingüísticas. E nese sentido é onde atopei este espazo de discusión e de debate sobre os neofalantes. E mesmo o que vou contaros é a última fase na que eu estou reflexionando sobre os neofalantes, é dicir, que ainda que publiquei unha serie de traballos nos últimos anos en distintas linguas, o que vos vou contar agora é no que estou pensando e o próximo artigo que estou escribindo que rompe ou racha con todo o que dicen hasta ahora sobre neofalantes. É unha posición máis crítica conmigo mesmo, autocrítica, pero tamén máis crítica cos propios neofalantes, pero non desde unha posición purista, en absoluto me interesa iso, ou unha posición de control sobre a calidade da lingua, senón sobre cuestións ideolóxicas. E deso é do que vou falar. Vou utilizar un PowerPoint aí de apoio, pero ten bastantes cousas. Está aquí a disposición de quen o queira. Se alguén ten interese, pois que o se pode distribuir, en ningún problema.
porque en parte utilizaría o PowerPoint, en parte, que non é un PowerPoint, un PDF, e en parte tamén quixera centrarme en ler estas ideas novas e tampouco facer moi aburrido a cousa para que haxa debate, porque pretendo suscitar algunha polémica sobre esta cuestión. Bueno, a muda lingüística que no que estamos agora mesmo traballando, pues entendemos no grupo de investigación, agora mesmo somos a 100 persoas en Europa, 20 países que estamos nunha acción COST, unha acción da Unión Europea, traballando sobre neofalantes. A cousa recoñécese en toda Europa que empezou aquí en Galicia, non co meu traballo, naturalmente, sino que había outra xente falara antes de neofalantes, pero sí que se sitúa aos inicios aquí. É difícil entender o proceso do neofalantismo galego fora de Galicia. En Euskadi é difícil entendelo, en Cataluña é difícil entendelo, é máis doado entendelo, por exemplo, na Comunidade Valenciana, por razóns históricas da situación das dúas linguas. Pero fora xa do territorio estatal é moi complicado, non? Que unha persoa abandone a súa lingua cando a súa lingua é o español para facerse falante activo, militante moitas veces, consciente, esencial, se queredes, como denominei en algunha ocasión, con moi pouca fortuna, xa o sei, falante de unha lingua minoritaria. Estamos acostumados ao contrario, verdade? Entón, isto non se entende. Cando eu comento a colegas, diga isto é imposible, que o español se desprace. A lingua tan importante, non? E, claro, se pode desplazar porque o galego e o castelán, como decía antes Miguel, son linguas moi próximas. Isto non se pode facer co euskera. Os neofalantes de euskera, que non se denominan así, bueno, os caldumberris son bilingües activos, que é unha cousa un pouco distinta, non? Naturalmente, o entre o irlandés e o inglés, o galés e o inglés, por exemplo, non? Un aquí pode vivir, salvo en algúns contextos moi marcados, completamente en galego. Sabe que a competencia lingüística do conxunto da poboación é elevada e que, por tanto, manterte en galego fai que todo o mundo te entenda e ti entendas a todo o mundo fale a lingua que fale, que é galego ou castelán. Salvo algúns contextos que xa sei que son residuais pero relevantes, como a xustiza, nomeadamente, e algúns outros, verdade, onde aínda se pode decir o único caso onde se pode decir, a mi modo de ver, que hai un espazo diglósico. O resto son moi crítico con esta interpretación de que en Galicia hai diglosia e esas cousas en xeral, non? Pero, en fin, entón, bueno, pero para nós é moito máis familiar este concepto de neofalante, desde unha perspectiva ética e unha perspectiva émica, é dicir, o propio neofalante ten unha súa propia definición a sí mesmo, como persoa que realmente fixo un cambio moi importante na súa vida, non? Bueno, entón, non sei que tiña por aí. O que quero falar é deste proceso de muda e como estamos entendendo e despois estas motivacións, brevemente, motivacións e sobre todo as cuestións ideolóxicas. Bueno, o proceso de muda é o proceso no que os novos aprendices de galego, novos aprendices que teñen como a orixe histórica os cambios dos últimos 30 anos que aparecen sinalados aí, de maneira moi simplificada, oficialización da lingua, estandarización, modelo lingüístico educativo, modelo universal en Galicia, como sabedes, modelo, polo menos, na maior parte das fases, ou outras épocas onde había posibilidades digamos, de asuste, case sempre foi modelo único, con pouca flexibilidade, un modelo bilingüe, con distintos ritmos, distintos, bueno, en fin, isto é ben coñecido. Estas son, digamos, as condicións ou, en fin, os cambios que originaron a aparición de neofalantes. Isto non quere dicir que non houvese neofalantes na metade do século XX e a principios do século XX, no século XIX. Sí, habíaos, pero xa non como un movimento social, como eu, polo menos, interpreto esta figura, non? Bueno, por muda lingüística entendemos os novos aprendices de galego que deciden sumar activamente a lingua aprendida no seu repertorio lingüístico habitual, converténdoa, e este sí que é típico de Galicia, en boa parte dos casos na súa lingua principal, co conseguinte desprazamento da lingua materna. Fixadevos que estamos dicindo, desprazar a lingua materna. É inédito, isto non é tan comprensible, como decía eu. Os suxeitos que mudan denominámolos neofalantes. Eu fixen en algún lado unha tipoloxía de neofalantes porque me piden precisamente en colegas que traballan con esta realidade en situacións distintas, oye, pero que ese caso só hai en Galicia, bueno, puntualmente en algún tal.
Pero non hai outros neofalantes que non son estes que usan sempre a lingua, que é como aquí se coñece o fenómeno, neofalantismo ou neofalante, non? E unha persoa cando se define como neofalante que eu falaba castelán e agora falo case sempre galego ou exclusivamente galego, vaya. Bueno, pero, en fin, efectivamente, cando un indaga, pues busca e hai outro tipo de neofalantes máis parecidos aos que se dan en outras situacións, ocasionais, profesionais, ou simplemente funcionais, verdade? É dicir, xente que en algúns espazos ou para algunhas funcións utiliza o galego, pero para outras non. En fin, pero a tradición do concepto refire ou remite a unha persoa que abandona, que despraza, que, en fin, que deixa de falar castelán e fala fundamentalmente galego, coa todas as connotacións que ten. Por tanto, estes son os suxeitos que mudan, os neofalantes. Son novos participantes dunha comunidade lingüística, no sentido tradicional, ou dunha comunidade de prácticas lingüísticas nun sentido un pouco máis moderno. Ben, o relevante da muda non é só o cambio en si mesmo, sino as implicacións que tal cambio ten, pero tanto no nivel individual do propio suxeito como no nivel colectivo. Así, o que nos interesa e o que me interesa neste proxecto é analizar precisamente os intres das trayectorias das persoas nos que se toma unha decisión deste estilo. En este momento, o proxecto que estou presentando, estou interesado nas persoas que están na premuda, xusto no momento de cambiar, a través de etnografías en escenarios atractivos para o cambio de lingua. Na cidade de Vigo, neste caso en concreto, algunhas asociacións, e tamén a facultade, pero pode ser en outros escenarios. Por tanto, esta toma de decisión relevante para a dimensión pública do neofalante, do propio neofalante, é de xeito indirecta para o uso das linguas socialmente minoritarias. Pero, ademais, esta decisión supón alterar unha orde sociolingüística que serviu para caracterizar a nosa conxuntura dende hai moitos séculos. Coa muda, prodúcese un completo reaxuste da indicialización lingüística que tradicionalmente operou en Galicia. A historia é coñecida. A praxe do galego falante tradicional estivo simbólicamente descapitalizada e ficou fora da valoración e do recoñecemento das estruturas do poder, incluindo o acceso aos recursos económicos, culturais, etc. Como o acceso a tales recursos estivo e está controlado pola autoridade que leva incorporada a lingua oficial, o capital en todas as súas formas, económico, cultural, social, etc., quedou indicialmente distribuído en función da lingua falada. Isto sabémolo o que pasou en Galicia nos últimos séculos. As consecuencias, por tanto, de tal proceso son ben coñecidas. De aí a extraordinaria relevancia da muda, que se dá históricamente de maneira masiva, matices masiva neste momento, é un momento irrepetible, probablemente non se dea máis, porque xa os fillos dos neofalantes, ou as fillas dos neofalantes, xa son falantes nativos de galego, xa é un proceso distinto. Por tanto, eu entendo que son os últimos 40, 50 anos. Hai neofalantes aquí que leven 20, 30 anos como neofalantes, hai outros que levarán 10 ou 12 anos e outros que levarán 5 ou 6 meses. Bueno, non o sei. En fin, pero nas investigacións que levamos feitas nos últimos anos, atopámonos con todos os perfis. Ben, mudar de lingua supón non só adoptar un idioma como novo, senón un cambio performativo que atinxe o suxeito. Mobilizar o repertorio lingüístico supón mobilizar a identidade social do suxeito. A muda permite problematizar desde novos enfoques a relación lingua e identidade. Facilitoume Miguel, que xa falou bastante deste tipo de cuestións relacionadas a actitudes, conductas, identidades, motivacións, etc. Por tanto, direi que coa muda o neofalante abre unha fractura nun hábitus, termo recollido de Bourdieu, nun conxunto de disposicións de acción, de modos de ver o mundo, de sentir, de actuar, pois abre unha fractura nun hábitus normativo, moldeado pola estrutura social que asocia o galego coa dimensión identitaria, coas tradicións e coas emocións, e xa que logo supón establecer disposicións aprendidas, pero constantemente tensionadas, cara as linguas, cara os falantes e cara as variedades. É dicir, o proceso de muda non é un proceso sinxelo para quen muda, naturalmente. Pero non só por dominar ou non dominar a lingua, sino polos efectos que ten no grupo do que sae e no grupo que entra. Por iso, coa muda e coa súa práctica, o neofalante quebra o hábitus do galego ao activar a función instrumental que asocia o idioma coa mobilidade social, co prestixio, coa innovación e co progreso. En consecuencia, esta forma de tamén outra vez a expresión máis tardía de Bourdieu do ano 2006, hábitus laminado, evidencia unha contradicción que fortalece as tensións inherentes á aparición deste novo suxeito social. Así, na medida de que se trata dunha práctica non reproductiva, abandono
no que eu me reproducín, é consciente, violenta as disposicións incorporadas á subxetividade do individuo e ten como consecuencia, con moita frecuencia máis ben, que o neofalante ocupe un non lugar na sociedade da que falarei dentro dun momento. O que me interesa do proceso de muda é a muda como un rito de paso. Por eso decía antes, tomando as propostas de rito de paso do folclorista belga Arnold van Gennep de principios do século XX, 1908, e desenvolvido despois este concepto de rito de paso, de ritual de paso por Turner nos anos 70, me interesan as tres fases das que falan estes autores. A práctica preliminar a muda, orientada á separación simbólica en relación cunha posición social inicial de partida, e pola que todos os neofalantes, saibámolo ou non, conscientes ou non, pasamos, eu como neofalante tamén, as prácticas liminares, que son as prácticas que son executadas durante o estadio de amarse, en as que se posibilita a muda lingüística propiamente dita, e o espazo o non lugar, e as prácticas posliminares, unha vez que xa mudaches e non recuaches, hai exemplos de recúo, naturalmente, pero, bueno, a agregación ao mundo novo, no que a conversión lingüística é completa e a transición consumouse. Isto é no que estou agora traballando, os pasos, sobre todo a parte preliminar. Ben, as consecuencias prácticas da muda están condicionadas, e iso tamén o dixo, bueno, poden poñer aí, non seguirei o PowerPoint literalmente, aí están porcentaxes de perfis de neofalantes, bueno, en fin, pero aquí están condicionadas por factores moi diversos dos que el xa falou, non? Motivacións, identidade, a competencia comunicativa, a seguridade lingüística, as ideoloxías, a norma social, coa que se quebra, a vitalidade da lingua dúa, son factores realmente que complexizan este proceso, por iso non é tan sinxelo. Eu creo que o gran desafío da política lingüística en todas as linguas minoritarias, por menos europeas nas que estamos traballando, é traballar a planificación da conversión, a planificación ideolóxica. Non gusta moito este nome, pero, en fin, ao lado do estatus, do corpus e da adquisición, traballar a conversión, verdade? Pero, claro, a conversión é complexa, non é tan doado. Podemos experimentar e pensar o que fixemos cada un de nós, os que somos neofalantes, para digamos, como foi ese proceso de transformación, verdade? Ben, pero a min o que me interesa é reflexionar, e esta é a reflexión final, esta que decía, na que estou agora, do neofalantismo como unha ideoloxía. Ben, antes, se acaso, porque non sei se teño ben de tempo. Sí. Vale. Bueno, antes de tocar ese tema, simplemente un par de referencias a cousas do PowerPoint, que xa digo que podedes ter aí. Aquí tedes perfis de neofalantes diferenciando entre esenciais, é dicir, persoas que abandonaron completamente o castelán. Estos son datos tirados do Instituto da Lingua, do Instituto da Lingua Galega, do Instituto Galego de Estatística, bueno, adaptados por min, coa matriz de base de datos. Xente que ten L1 castelán e que sabe falar moi ben ou ben o galego, que din que saben falar ben ou moi ben o galego. Ese perfil, seleccionas as persoas e busco patróns de idade, menos de 50 anos, menos de 30 anos, menos de 20 anos, e cantos son esenciais, e por esenciais, repito, os que abandonaron completamente o castelán, cantos son funcionais é en moitos espazos falo galego, en outros falo castelán, cantos son ocasionais, fundamentalmente falo castelán, pero utilizo o galego puntualmente, e cantos son potenciais, que eu creo que é onde está aí o tema central para a política. Hai unha morea de xente, miles, decenas de miles, centenares de miles en Galicia que cumpren coa condición potencial de eu podería ser un neofalante. Non estou falando da xente que é hostil cara ao galego, ou xente que non ten unha posición favorable en absoluto. Estou falando de xente que é de lingua castelán unha e con unha autoavaliación da súa competencia lingüística moi boa, ou boa do galego. Por tanto, en este supositario, non? Aquí os tedes con perfis para os menores de 50 anos, perfis urbanos. Curiosamente, os esenciais son en menor medida urbanos. Hai un pouco de mito sobre o neofalantismo como un fenómeno esencialmente urbano. Aquí están as vilas grandes, naturalmente, nese 52% de esencial. Non sei se se ve algo aí, pero, bueno, xa podedes ver con máis calma, non? Bueno, estes serían os... Isto nos menores de 50 anos, os funcionais.
os ocasionais e os potenciais. O perfil é en función simplemente de hábitat xeográfico e do tipo de motivación que declaran. Isto tamén son sacado de datos, tirados de datos do Instituto Galego de Estatística, cando se pregunta polas motivacións que hai detrás do cambio de lingua, simplemente. É unha investigación que levo feita é toda a base de entrevistas, trayectorias vitais, biografías, e agora etnografías e grupos de discusión, é dicir, técnicas cualitativas diferentes ou etnográficas diferentes a estas. Ben, o neofalantismo xorde como unha consecuencia dos cambios lingüísticos, dos cambios sociais dos que falaba hai un momento, políticos, normativos, educativos, e de novos aprendices pasamos a novos falantes. Pero eu entendo que, polo menos por isto sí que é resultado xa das nosas entrevistas, a maior parte do neofalante é o resultado dun paradoxo. O paradoxo entre quen crea as condicións e a crítica a esas condicións creadas. É dicir, a maior parte do neofalantismo é crítico, a maior parte do neofalantismo esencial, este que é militante, vamos a deixalo aí. Non sei se a definición é a mellor, a etiqueta é a mellor. É crítico coa política lingüística, con toda a política lingüística que houve en Galicia nos últimos 30 anos. A actual, a pasada e a anterior e a outra. É dicir, é unha crítica coas políticas de arriba a baixo, non só da Xunta de Galicia, sino de todos as institucións que fan políticas lingüísticas. É dicir, é unha reflexión sobre isto, é un desastre e non se están facendo as cousas ben, para resumilo. Pois hai moitísimos matices e teño moitas experiencias con moitos matices que non dará tempo aquí a entrar. Pero, en todo caso, neste cadriño podemos ver, digamos, un resumo, o meu modo de interpretalo, das consecuencias das políticas lingüísticas e a orixe dos neofalantismos. Consecuencias ideolóxicas, hostilidade, moi pouca xente, pero haina, e todo o mundo ten ao seu redor alguén hostil con respecto ás políticas lingüísticas feitas, non se debe investir un duro nesto, un desastre, el gallego non sei que, e tal, en fin, bueno, aceptación das políticas ou compromiso coas políticas. Compromiso non coas, é dicir, compromiso coa defensa do galego desde as políticas públicas, non coa aceptación de como se están facendo as cousas ou como se fixeron, non necesariamente. E as consecuencias nas prácticas, digamos que sería a hostilidade a un bilingüismo receptivo, non queda máis, bilingüe receptivo somos todos, porque o sistema educativo, eso sí que o favoreceu e promoveu, isto é indudable, por tanto, aí o temos. E logo, os de aceptación, acepto as políticas, acepto a situación, pero, en fin, non fago ningún tipo de cambio, poden ir a ese bilingüismo receptivo ou un bilingüismo activo, que eu diría neofalante ocasional ou funcional, é a xente xa comprometida coa situación desde a perspectiva ideolóxica, é dicir, que adquiere unha posición comprometida, é onde aparece ese neofalantismo ou ese neofalante esencial, verdade? Ben, entón, a mí, claro, levo anos pensando, bueno, pero por que a xente fai este cambio? Que razóns hai detrás? Sí, hai políticas, hai culturais, hai emocionais, hai de relacións persoais, hai traballo, hai unha serie de cuestións, pero é un cambio que, se o pensamos, ten unha relevancia moi importante na trayectoria vital de cada persoa. Non é por iso a idea de muda un pouco, de cambiar de pel, non? Esta idea de desplazar a pel, non só de cambiar de vestido, de traxe, de chaqueta, non? E entón, claro, vas dándolle voltas e vas atopando explicacións. A explicación primeira que atopei foi aquela das minorías activas de un psicólogo social, Moscovici, que non sei se o teño por aquí. A ver, aquí había algo, creo, non o metí. Bueno, que, en fin, a idea de eu quero cambiar o mundo a través da miña propia práctica. E por iso, bueno, aí escribín algunhas cuestións a través desta teorización das minorías activas, grupos que minorías desde posicións teóricamente subordinadas ou posicións, en todo caso, non de poder, ese, digamos, a poder de influencia das minorías, que é moi relevante, das minorías en ese sentido activas. E busquei explicacións dese estilo, me convenceron, despois me deixaron de convencer, agora me reconvencen ou non me convencen. Estou neste diálogo e debate permanente comigo mesmo, é dicir, no grupo, precisamente por ser un nicho este tema, un pouco innovador, verdade, que a todos nos afecta. E direi, ademais, que creo que todo o que ten que ver con o neofalantismo supón unha apertura a novas análises lingüísticas, non só sociolingüísticas, dialectolóxicas, gramaticais, fonéticas, etc. Alguén me contaba do Instituto da Lingua Galega
no congreso que organizou Charo en novembro, en outubro, setembro, que o mito das 7 vogais nos falantes tradicionais atopaban que había moitos falantes tradicionais con 5 vogais. É dicir, hai todo un campo dentro das... Bueno, é dicir, xente falante tradicional con 7 vogais a partir de análise espectrográfica, vaya, non solamente de oído. É dicir, hai moitas cuestións que este tipo de obxecto ou suxeitos e obxectos de estudos, como querades entendelo, presentan para o noso debate reflexivo sobre a propia lingüística. ¿No? Pero entón, agora, para rematar, aí hai máis cousas que se poden ver, quero lervos entón a miña posición actual sobre a cuestión esta ideolóxica, simplemente para ver se serve para abrir algún debate, algunha reflexión. Entón, a pregunta que me fago é: o neofalantismo é unha ideoloxía? Entón, digo, empezo comentando isto. Por ideoloxía, seguindo clásicos como Althusser, entende un sistema de representacións, imaxes, mitos, crenzas, sentimentos, etc., que vinculan valores con obxectos, institucións, linguas, persoas, etc., e que serven de guía as nosas prácticas, as nosas conductas. Son máis abstractas que as actitudes e teñen menos contradiccións, probablemente, que as actitudes, menos contradiccións das que falaba antes Miguel entre a disonancia que hai entre actitude e conducta, verdade? Vale, serven, como sabemos, para manter ou para transformar relaciones sociales de poder, dominación, explotación ou resistencia. Neste caso, as relacións sociais son relacións ideolóxicas, cando se aborda desde esta perspectiva, fronte ás relacións sociais materiais. Trátase, por tanto, a ideoloxía dun sistema de prácticas significantes que constitúen os seres humanos ou que contribúen a constituir os seres humanos en suxeitos sociais. En consecuencia, é o neofalantismo unha ideoloxía lingüística? Eo nun dobre sentido, polo menos, como ideoloxía consciente, explícitamente articulada e densamente discursiva, nun grupo importante de persoas, e como ideoloxía inconsciente, ligada a unha práctica comunicativa cotiá e a un recoñecemento tácito. Segundo isto, todo neofalantismo ideolóxico. O seu sentido dependerá de como se practica en contextos sociais específicos, na medida en que o ideolóxico ven determinado polas formas simbólicas que construen e transmiten o significado, pero tamén polos contextos sociohistóricos nos que se empregan ditas formas simbólicas. Para Althusser, a ideoloxía é profundamente inconsciente, aínda que adoita presentarse baixo unha forma reflexiva, e isto é importante. Vivimos nosas ideoloxías nas prácticas sociais, pola cal a ideoloxía se concibe como unha relación vivida. E digo eu, trátase dunha ideoloxía, xa o neofalantismo consciente, trátase dunha ideoloxía consciente ou é esencialmente inconsciente? Nestes esenciais, nos que decía os esenciais, os que émicamente a sí mesmos se denominan neofalantes. Neles trátase dunha ideoloxía constituída, retomo un termo de Zizek, máis orientada, digo eu, a visibilizar os contidos da muda que o espazo previo dentro do cal se sitúa a propia muda, o mundo do galego tradicional. Hai un afastamento notorio, notable, consciente do mundo tradicional no neofalante. E isto é a parte de violencia que eu vexo no neofalantismo. Desde logo, neles, o proceso de conversión, como dixemos, é consecuencia dunha decisión complexa. Non esquezamos que nestes suxeitos desprázase unha imaginaria lingua de poder e transítase a unha imaginaria lingua dominada. É, pois, unha conversión desafiante para a racionalidade estándar. Con todo, máis que consciente, é semirreflexiva na medida en que o que produce esta movilización, esta conversión, é unha visión mítica do ser e dos seus roles sociales. Dunha banda, o ser social visibilízase e identifícase transformado como o salvador ideal do galego, en términos de Althusser, unha nostalgia. Doutra banda, promover unha práctica antinormativa cuxo obxectivo final é o cambio social, vai ter sancións que só un comportamento consistente, e isto é o da minoría activa, blindado polo esforzo e certa rigidez, pode soportar o que Althusser di unha vontade. Para o neofalante é máis importante o papel que se autoatribúe, o self, do que falaba Miguel, o ego futuro, é dicir, a esperanza, en termos de Althusser, de forma idealizada respecto do futuro da lingua, da revitalización do idioma, como acicate do cambio social, que as posibles sancións que a súa conversión poida acarresarlle. E ten sancións polo grupo do que sae, sancións polo grupo que entra e sancións por todos os lados. Está constantemente tensionado o neofalante. Trataríase dunha obediencia á súa fantasía ideolóxica que supón avanzar na decisión tomada, independientemente dos resultados. E isto é positivo, é valoroso.
A racionalización que o neofalante fai do seu proceso é unha forma idealizada do seu neofalantismo e, ao mesmo tempo, unha forma de construir e producir a súa identidade social. Pero, ademais, non só é idealizada a súa racionalización, senón tamén a súa práctica social. Como di Zizek, non pensando nos neofalantes, pero eu creo que se adapta ben, a ilusión non está ao lado do saber, está xa ao lado da realidade, do que a xente fai. O que eles non saben, o que nós non sabemos, os neofalantes, é que a súa realidade social, a súa actividade está guiada por unha ilusión, por un investimento fetichista. E esta ilusión inconsciente que se pasa por alto é a que podería denominarse fantasía ideolóxica. E remato, tal fantasía ideolóxica móstrase en toda a súa intensidade na contradición que entraña a práctica do neofalante. O abandono social da lingua tradicional é o acicate para a conversión, pero non cara a esa lingua, senón cara a outra que xorden xeografías novas, en novos ámbitos, con formas novas, con novas funcións e con novos falantes. Cando se construe o estándar, non só se, permitídeme, inventa unha variedade, legitima, se autorízase, sino que se inventa un falante desa variedade. Isto non pasou con outras linguas. Cando se fixo eso co castelán, simplemente o co castelán, ou co francés, ou co inglés, coas linguas mayoritarias, o que se vai é incorporar unha variedade nova ao repertorio dos falantes de sempre. Pero aquí non, porque non había falantes novos, son falantes vellos, os que había cando se estandarizou a lingua. Por tanto, se estandariza e quen aprende ese estándar é un novo falante, fundamentalmente, un novo falante. Por tanto, aí está esta cuestión. O abandono social é o acicate para a conversión, pero non cara a esa lingua, senón cara a outra nova. A mitificación do paraíso perdido non supón unha volta a ese paraíso. Só coñezo unha persoa neofalante que se foi a vivir a aldea e que se fixo neofalante na aldea a propósito, a conciencia. Aldea cercana a Vigo, a 40-50 kilómetros, pero alá, en Olla, foi alí e dixo, eu quero facerme neofalante, vedo de Madrid, pero vou a vivir alí. Quero facerme neofalante daquelo que se perde, non do que se gana. Con novas formas. Por tanto, a mitificación do paraíso perdido non supón unha volta a ese paraíso, sino un avance a un mundo descoñecido para os habitantes dese paraíso, os falantes tradicionais. De feito, é excepcional a conversión nun contexto tradicional. Pero, por iso, o neofalantismo foi desprezado desde diferentes contextos puristas. E agora mesmo non é este o caso, pero sí o foi nas últimas 2 décadas. Esta contradición, ademais, suscita unha nova interpretación da situación sociolingüística en Galicia. Ata que se produce a estandarización do galego, o idioma foi durante séculos unha variable nítidamente estratificadora. Falar galego, tradicional, era un indicador moi sólido tanto da pertenza a unha clase social como de procedencia xeográfica do falante. Co neofalantismo urbano, a lingua perde ese matiz e desactívanse as tensións sociais que subxacían a un modelo conflictual articulado ao redor dunha lóxica retroalimentada desde a dominación á resistencia. O sistema logrou minimizar o conflicto de clase xustamente no momento histórico de maior intensidade na legitimación do idioma minoritario. Así pois, todo o sistema, incluído os neofalantes, contribúen ao abandono dunha forma de vida mediante un mecanismo alienante sin parangón na historia de Galicia. Neste novo sistema social, as prácticas imaginadas como de resistencia poden funcionar como oposto, mesmo a resistencia, ao estar anticipadamente incluídas na forma en que o sistema deseña os seus mecanismos de control. É, por tanto, unha forma de violencia sistémica. E acabo, último parágrafo. No neofalante hai outra forma de identificación que denominamos identificación simbólica, é dicir, a identificación desde a que son observados, aquelo do non lugar, xeralmente soportando unha carga de atribucións desde as que a orde social os imagina, alleo ao mundo ao que aspiran e afastados do mundo de orixe. Habitan un non lugar, o anonimato, na relación simbólica, na medida en que a propia ideoloxía do neofalantismo os desidentifica. Por tanto, están continuamente aspirando a buscar e a ocupar o seu espazo. E por iso eu apoio toda a medida de neofalantismo con todas estas contradicións que acabo de poñer, porque non hai retorno. Non hai posibilidade de retornar ao paraíso. Iso acabou. Quedarán 2, 3, 4 xeracións. Non vou ser aquí o dramático Alonso Monteriano do século XXI. Pero o falante tradicional, Alonso Montero se equivocou pouco. E cando decía Alonso Montero no ano 76, se está dando un caso inédito absolutamente tal. Nas zonas tradicionais empeza a escoitarse castelán. Si vemos os datos estatísticos do IGE, do último, do cambio do 2003 ao 13, que son 10 anos,
pasamos dun 5% a un 10% de monolingüismo en castelán nas sitios de menos de 5.000 habitantes. É dicir, a penetración do castelán ten aínda moito percorrido. Por tanto, benvido sea todo o neofalantismo con todas estas reflexións ou prudencias e outras que teremos todos e que comentaremos, pero, bueno, este é o meu punto de vista. Bueno, moitísimas grazas a Fernando e a Miguel por axustarvos tamén o tempo, inda que imos un pouquiño xustos fora do previsto, dende logo non por eles, podemos dar paso a un pequeno coloquio. Tedes algunha pregunta? Algunha intervención? A miña pregunta me un pouco absurda, pero quería saber se existe influencia de xénero a hora de ou algún se o xénero influe a hora de tomar esa decisión nos neofalantes, se hai predominio de un sexo sobre outro. Non, cos datos que manexei nos últimos anos non atopamos ningún tipo de diferencia de xénero ni ninguna manifestación nese sentido por parte dos propios neofalantes, non. A mellor se cuantifica, falta facer moito traballo cos neofalantes, falta facer unha cuantificación máis realista e tal, para ver realmente as oportunidades, pero tamén falta estratificalos con variables como as que ti suxides, non? Non temos estudos dese estilo, non hai, salvo as posibilidades que eu saco eu e calquera do Instituto Galego de Estatística, que é coller falantes de castelán, non sei que cambiaron e buscar por idades e por xéneros, pero non hai, estatísticamente, con eses datos non deseñados explícitamente para os neofalantes, non se atopan diferencias, en fin, relevantes. Alguén máis? Boas tardes e moitas gracias estrenándome nesta fermosa lingua galega, dándolle as gracias a Fernando Ramallo por falar dos neofalantes ou dos novos falantes da lingua galega. Moitas gracias. Eu quería... Podo facer unha pregunta? Digo, porque como estaba aquí. O proceso este, de todos os xeitos, non é novo. Porque neofalantes houve moitos nunha época determinada, que foi, digamos, na fase previa e posterior á caída do réxime dictatorial, houve moita xente que mudou a súa lingua. Pasando de orígenes castelano-falantes a un uso do galego. Non, eu sitúo a orixe, digamos, máis masiva cos cambios de aí 30 anos, pero sí, habería que 40 anos, desde logo, desde a restauración monárquica, pois aí aparece o fenómeno. É certo que todo o mundo, esta idade, te conta, pois había un neofalante no meu círculo en Vigo, etc. De aí dos anos 50, pode ser, non? Pero, bueno, é unha cuestión máis esporádica, non como movimento, non? Eu entendo que está chamado a ser o movimento social máis relevante da lingüística, vamos, en Galicia, e por eso sigo insistindo, animo a que se leven a cabo traballos de investigación que complementen os que facemos nós, porque, ao final, eu creo que así de maneira, en fin, entusiasta, estamos 3 ou 4 persoas traballando aquí en Galicia, neste campo, pero, bueno, en fin, na Universidade de Vigo, fundamentalmente, creo que é o desafío que temos por diante, vamos, como campo de traballo. Nel. Hai outra por aquí antes, non a vi. Ben, boa tarde. Falamos moitas veces das motivacións, centrastes boa parte das intervencións en buscar as motivacións ben para a muda lingüística, ben para o uso ou afianzamento lingüístico, pero polos datos que se deron, é unha reflexión, non sei se estou no certo, despois quero preguntarlle a Miguel, polos datos que se deron, a motivación leva
ou ben a aprendizaxe dunha lingua, a aprendizaxe da lingua, pero neste caso non é o que máis nos interesa, senón o que máis nos interesa é o uso, non tanto a aprendizaxe. A motivación leva, polos datos que deu Fernando, a termos o 1 ou 2% aproximadamente de neofalantes esenciais, non? Que non é pouco, pero que non é nada. Neses outros 50 ou 60% de neofalantes potenciais, non? Que credes que hai que buscar máis? Que é o que máis falta fai para gañar ese 50-60% potenciais? A motivación, que a motivación leva implícitamente, por dicirlo de algún xeito, esforzo. Entón, que hai que buscar máis? A motivación ou contextos e espazos de comodidade que non supoña ningún tipo de esforzo para esa xente falar galego, senón que sexa o cómodo, o normal, o habitual. Que pode influir máis, a motivación ou os espazos de comodidade? Ben, esa é a pregunta do millón, porque aí está o desafío, claro. É certo que en fin, que o grupo no que hai que traballar. Traballar a motivación é importante, pero non é doado, porque crear espazos, non sei se espazos simbólicos ou espazos reais, ten máis posibilidades. Pero traballar a motivación é fundamental. Se a motivación non é... Agora, temos que saber realmente como están funcionando as motivacións, porque o cambio é difícil, é complexo. Entón, de feito, este 44% de potenciais, ou este 50% de potenciais menores de 20 anos, que se dan esas condicións, estarían, bueno, os entrevistei naturalmente, non? Pero estarían, polo perfil que traballei, dispostos a dar o cambio. O que pasa é que necesitas, claro, o espazo, a ver, tira moito. Ti cambias de lingua, estás con 7 persoas que falabas castelán con elas, todas falaban castelán o teu grupo, ti pasas o galego, as sancións do entorno son moi relevantes e moi importantes e non todo o mundo ten a personalidade que se necesita tamén para facer esta muda. Por tanto, a motivación é importante, pero tamén crear espazos, efectivamente, non sei, repito, máis simbólicos de aceptación, de comprensión. Eu creo que cada vez é máis doado, nas xeracións novas, actuais, máis doado porque hai menos xente hostil, a xente nova. Entendo, por tanto, é máis doado. Xa dicíamos, comentamos moitas veces, non? Antes unha conversa de 7 galego-falantes e un castelán-falante facíase en castelán, agora unha conversa de 7 castelán-falantes e un galego-falante faise cada un na súa lingua, non? En ese sentido non hai, en principio, moito resitamento. Pero crear condicións, espazos de transición, por exemplo, eu vou traballar en Vigo, se me dan o proxecto, en Árbore, que é un colectivo de autoconsumo consciente, ecolóxico, etc. E eu, que son consumidor de Árbore desde hai 20 anos, observo que a xente entra ali falando castelán e o propio contorno de Árbore, que é un sitio para comprar, simplemente, facilita a transición. E vexo xente que mudou precisamente por ese espazo. Non porque os empregados de Árbore falen galego, que algúns falan galego e outros non. Son todos neofalantes os que falan galego. Non todos. Pero sí esa conciencia simbólica sobre que significa o patrimonio ecolóxico, que significa mellorar a vida nese sentido. E ademais vexo que aquí é máis acorde este espazo para falar galego. Por tanto, construir e facilitar eses espazos pareceme fundamental. Bueno, hai espazos específicos, non? Por exemplo, cafés ou centros educativos, efectivamente, como os que estudou Anik Nandi para a súa tese con respecto ás familias, onde efectivamente a aposta é fundamentalmente ou exclusivamente polo galego. Ben, aí tamén se podría, se realmente eses espazos tan marcadamente pro-lingua, claramente, ou a Revolta en Vigo tamén pode ser, que son moito máis orientados, espazos moito máis orientados á dinamización lingüística, a propia dinamización lingüística desde as súas posicións normativas, estou respetándolo sempre en ese sentido, pero, bueno, isto está ben, non? Pero o sistema educativo tamén creo que debe seguir facendo máis, traballar moito máis esta perspectiva, non? Por suposto, o dominio da lingua tamén, pero tamén a aceptación social. Cantas veces correximos a xente porque fala mal galego, oye, que colocaches mal o pronome, oye, que non tes as vocais, oye, pois mira, castelán falo perfecto,
falo igual de mal que en galego, vaya, é dicir, ou igual de mal ou igual de ben. Entón, bueno, é un conxunto de cousas, pero contestando, si motivación ou espazos, eu creo que os dous son fundamentais, vamos. Sen motivación, o espacio pouco axuda. Espacios reais ou espacios simbólicos digamos, de comprensión grupal. Non sei se Miguel ten outra perspectiva. Bueno, eu creo que... Escoitas este, sí. Que a motivación, obviamente, é o principio. Se non hai motivación, pois é difícil que ti logres que unha persoa cambie o uso da lingua. Pero, para min, o esencial é crear ambientes ou crear contextos nos que a xente poida usar a lingua de maneira comunicativa, realizando actividades que teñan un valor. E por iso eu lle dou tanta relevancia a necesidade dun cambio dentro do sistema educativo, de fornecer contextos, actividades para os rapaces e para as rapazas nos que poidan usar o galego de maneira cómoda, particularmente para os que non son falantes, do que se trata de incorporalos, non? Para min é esencial un cambio de un sistema excesivamente formalista, entendo eu, hacia un sistema máis comunicativo. E crear ese tipo de ambientes que se pode discutir como, que actividades se poden realizar, etcétera, etcétera. Pero para min o esencial é buscar esos ambientes, eses contextos nos que a xente poida expresarse, porque ao mesmo tempo estás tamén mudando a motivación. Porque iso fai que a xente, reforce un pouco esos motivos que tiña iniciais para tal, etcétera, etcétera, como de Antonio Machado, non? Se hace camino al andar. Pero hai que camiñar, quero decir, hai que... Do contrario, estamos un pouco, en campañas de propaganda. As campañas de propaganda teñen os límites que teñen. O que hai que buscar formas para que a xente poida acceder dunha maneira doada e amable, o que decías ti, moi importante, da corrección, o de tal, ao uso do galego cada vez en máis contextos. O secretario xeral de Política Lingüística anunciou antes que se vai poñer en marcha xa o plan de dinamización lingüística no tecido económico. É unha oportunidade extraordinaria para crear realmente espazos deste estilo, fomentar, promover, apoiar, valorar, dignificar aquelas empresas que en Galicia apostan claramente polo galego. O sea, non sei se con un sello institucional, con un recoñecemento. Eso me parece fundamental, que teña ese efecto bola de neve. Non é o mesmo, con toda a importancia que ten a zapatería da esquina, que unha gran centro de distribución comercial de alimentación que teña, imaginadevos o sello, esta empresa, respecta o galego ou está a favor do uso do galego, o que queira, se do castelán, do inglés, do turco e do portugués, estupendo, pero tamén do galego. E ese tipo de espazos poden contribuir de maneira inconsciente, porque o neofalante moitas veces ten ese paso inconsciente a conversión lingüística. Tina. Ben, eu tiña unha pregunta que é unha cuestión así de precisión a respecto dos neofalantes, porque non sei, Fernando insistiu bastante, creo que na definición de neofalante está a cuestión de que se pasa de ser falante inicial, de alguén que aprendeu a falar en castelán, pasa a falar galego. Entón, eu creo que hai un grupo importante de xente que é aquela que aprendeu na casa galego, ao chegar á escola pasou a falar castelán, falou castelán durante toda a súa etapa de escolarización e na universidade, por exemplo, volveu ao galego. Volveu a un galego con características que se definen de neofalantes. Non sei se eses entran dentro do grupo de neofalantes, se son despois esenciais, poden ser, eu creo que dentro deses hai esenciais, funcionais, ocasionais, non sei se tamén potenciais, supoño que tamén. Entón, a miña pregunta era se o que ten como lingua inicial o galego é realmente tamén neofalante, cando perdeu e volve. Despois, a respecto dos contextos de uso que se estaban falando, crear contextos de usos no sistema educativo, ademais eu creo que non vou abrir esa porta de debate para nada, pero sí que quería deixar marcado que é imposible no momento no que estamos no sistema educativo que sexa fácil motivar o uso do galego coa legislación que temos.
Ben, pois o exemplo que poso, eu non traballei con eles, efectivamente, persoas galegofalantes tradicionais que desprazan o galego durante a súa socialización e despois nesa mesma socialización o reincorporan e reincorporan fundamentalmente o estándar, poderíamos interpretalos probablemente como neofalantes. Eu non traballei nunca nese caso, sempre traballei de parte de lingua materna o lingua familiar, e lingua de socialización primaria o castelán, e despois tal, sería un caso, sí, un caso tamén interesante. Como tamén é interesante que encaixaría ben aí o de retornado, o retornado inmigrante que aprendeu galego tradicional, ademais, marchou os 20 anos a América e volve ahora con 73, pero ali falou galego, pero sobre todo castelán. E ven aquí, ademais, cando a normativa cando el marchou non había, bueno, ahora xa non tanto, 50 anos, pero, en fin, e tamén sería, este sí que sosteño como obxecto de estudo, non? Pero non tiven entrevistas aínda con neofalantes retornados, que sí que serían neofalantes en ese sentido que distí, de unha nova variedade que sí que incorporo, etcétera. Sí, non os contemplei, pero me parece un exemplo tina acertado, vamos, válido, sí, desde logo. É que ten que haber máis xente traballando cos neofalantes, é que hai moito traballo, moitísimo, e repito, para gramáticos, para dialectólogos, para fonetistas, para sociolingüistas, para todo o mundo. Eu animo a facer un corpus de neofalas. Eu teño 100 entrevistas, non sei que, podo poñelas a disposición de quen queira nunha web, pero claro, hai que apoiar a web para que se faga un corpus de neofalas. Déxalo aí. Digo nada. Unha última intervención? Alguén quere facer? Non? Ben, pois entón, lembrade que ás 6:30 temos o comportamento lingüístico na mocidade, un debate cos protagonistas, e, entre tanto, podedes pasar a visitar a mostra que está no corredor de abaixo. É moi interesante. Moitas grazas. Moi ben. Moitas grazas.